Saúdos, que tal? Moi boas dende o Pazo dos Deportes de Riazor. Aquí estamos, noite europea, tarde-noite europea da Liga Europea, cuartos de final, partido que vai enfrontar o Hockey Club Liceo co Benfica, co vixente campeón desta competición. Ambos os dous equipos disputando o partido de ida destes cuartos de final en cancha coruñesa, buscando unha praza nesa final a 4 da máxima competición europea. O Benfica, vixente campeón da Liga Europea, actual campeón da Liga Portuguesa, era líder ata hai unha semana da actual Liga Portuguesa, un equipo que bate rexistros goleadores e que hoxe ven buscar aquí a súa fortuna a Riazor ante un Liceo que vai estar moi ben apoiado dende as bancadas. Hoxe ambiente de gala aquí en Riazor para este encontro, tamén con representación da afección portuguesa. Hoxe con nos para comentar este partido, como sempre, Xosé Ramón López Regos. Que tal, Xosé Ramón? Hola, moi boas tardes. Que esperamos deste partido? Cuartos de final, partido de ida de cuartos de final da Liga Europea, Liceo Benfica. Que nos agardan por diante nestas vindeiras horas? Pois un partidazo con letras mayúsculas, non? Un dos mellores equipos de Europa, o Benfica, que é unha constelación de estrelas, o Liceo tamén ten un equipón. Penso que se vai ver un partido moi entretido. Partido, non sei, se será un partido para clave para Xavi Malián. Falamos dun Benfica, como digo, que bate rexistros goleadores. Na Liga Portuguesa leva marcados 137 goles en 17 partidos, unha media de 8 goles por partido. Na competición europea tamén na fase de grupos marcou 37 goles en 6 partidos. Pensas que será esa clave o que Xavi Malián consiga e todo o equipo, evidentemente, manter a súa porta baleira? Sí, está claro que o Benfica de cara a porta é un equipo perigosísimo, non? Ten xogadores individualmente boísimos, pero que está claro que a defensa do Liceo penso que é moi superior á maioría dos equipos da Liga Portuguesa. A Liga Portuguesa é unha liga moi aberta, na que apenas hai contención de bolas, son contraataques para arriba, para baixo, e penso que dai tantos goles que faga o Benfica. Pero penso que nun partido contra un Liceo, un Barça, un equipo italiano, penso ou debera ser un tanteo máis corto. Decía precisamente esta semana Josep Lamas que efectivamente o Benfica é un equipo que marca moitísimos goles, pero que tamén é certo que tamén recibe moitos goles. Seguir máis hoxe, pois na Liga Portuguesa pois leva recibido 60 goles, mentres que o actual líder Oliveirense só recibiu 46, o terceiro clasificado Porto 43. Bueno, un equipo que tamén dá opcións, polo tanto, ao seu rival, así que vamos, é seguro que hoxe aquí imos ter goles neste partido. E o que lle interesa ao Liceo é que evitar que o Benfica marque moitos, porque lembremos, hai que estar pendentes do que suceda no partido de volta xa en terras lisboetas, no pabillón da Fidelidade. Sí, está claro, isto non é como en fútbol, que os goles en campo contrario valen doble. Aquí hai que facer un gol máis que o contrario. Penso, na miña opinión, que o equipo que ten o Benfica hoxe gañar sería un bo resultado. Está claro que cantos máis goles a favor millor, pero si xa consiguen sacar o partido adiante, despois ali en Benfica, na súa casa, van ter opcións de volver a gañar o partido, non? Penso que o Benfica vai moito ataque e o Liceo fora da casa contra podes causar problemas. Aí temos imaxes da bancada de Riazor, como digo, bueno, ambiente espectacular, ambiente das grandes citas de competición europea. Elevan, o certo que leva toda a semana o club, o Hockey Club Liceo, pedindo ese apoio da afección, esa resposta, e vemos que esa chamada surtiu efecto, que a afección responde, a afección ao hockey, non? Sí, hai moita xente, non? O que decimos sempre, o Palacio é moi grande, esta xente no 80% das pistas de hockey pois estaría cheo. Isto é moi grande, ainda así hai unha moi boa entrada. Penso que seguirá chegando xente, tamén os afeccionados que chegaron de Portugal tamén llevan a dar ambiente ao pabellón, e penso que todos os ingredientes para un bo partido. Pois xa están os equipos preparándose sobre esta cancha de Riazor, sobre a pista coruñesa. Saúdos entre xogadores e vanse posicionando xa sobre a pista o quinteto titular de ambos os dous equipos. Repasámolo de seguido.
un partido que vai estar dirixido polos árbitros italianos hoxe, Matteo Galoppi e Filippo Fronte. Eses serán os dous colexiados que tomen as decisións regulamentarias neste partido que enfronta a españois e portugueses. Por parte do Liceo, quintetos titulares xa dispostos sobre a pista por parte do Liceo. Na portería Xavi Malián, con número 3 Josep Lamas, xogando con número 8, con número 5 César Carballeira, co 8 Dava Torres e con número 88 Enrique Magalhães. Ese é o quinteto inicial do equipo que presenta Carlos Gil, mentres que por parte do Benfica o técnico Pedro Núñez pon na portería o mítico Guillem Trabal, co número 2 Walter Neves, co 4 Diogo Rafael, co 5 Carlos Nicolía e co 9 Joao Rodríguez que o actual máximo goleador da Liga Portuguesa con 39 goles e que en competición europea leva marcado xa 11 tantos. Comeza o partido e comeza movendo a bola o conxunto portugués, buscando camiño cara a portería de Xavi Malián neste partido de ida de cuartos de final da Liga Europea. Move a bola Walter Neves, combinando con Diogo Rafael. Diogo Rafael ante Xavi Malián. Finalmente pasou a bola por riba da portería, pero como se achegaban xa as inmediacións da meta do guardarredes local. Ataca agora o Liceo, construindo o xogo entre atrás César Carballeira. Move rápido con Enrique Magalhães, Josep Lamas. Aí vai César Carballeira chegándose á meta de Guillem Trabal. Sí, primeiro a cousa a destacar que o Benfica baixou a presionar a esquina, non? Fixeron un 2 contra 1, por eso César tuvo que sacar a bola rápida e perderon a posesión, pero importante que non están subindo moito a defensa a media pista, sin embargo, despois nas esquinas están baixando a presionar. A ver ora en ataque o Liceo, porque na primeira defensa sí que pola contra subiu moi arriba a defensa, a ver que opcións leva en ollo a contra. Ben, a roubo de Dava Torres, sacou a bola Diogo Rafael, ataque do Liceo, salvou na Guillem Trabal e xa vai rapidamente o Benfica buscando a Xavi Malián, pechando o xogo a Carlos Nicolía. Diogo Rafael e a recuperación de novo do Liceo, e estaba Enrique Magalhães, o portugués do Liceo, e recupera a bola para o seu equipo. César Carballeira con Josep Lamas, a afección aplaudindo, escoitan o gran ambiente que hai hoxe aquí en Riazor, a afección acompañando con aplausos, con palmas e cos bombos o xogo do equipo verde-branco. Disparo de Josep Lamas que sacou en defensa o Benfica. Xoga agora César Carballeira. Josep Lamas, ollo que vai perder a bola o Liceo, pedía falta a Josep Lamas. Walter Neves, a pelexa por recuperar a de Enrique Magalhães, dá os seus froitos. Bo traballo defensivo de Enrique Magalhães para resolver a papeleta que se lle complicaba ao Liceo. E a César Carballeira, remate agora Josep Lamas e a bola marcha fora. Sí, moi boa acción de Enrique Magalhães e despois a contra, pois o que comentamos, a transición famosa do Liceo, que prácticamente se plantou César solo con Trabal, un amago que despois non lle pudera facer o gol, non? Vemos que o Benfica en ataque está movendo bola, e o que sí que se puido ver agora é que os retornos, que xogadores tan atacantes que se olvidan un puño de defender como Nicolía ou Joao Rodríguez, pois aí o Liceo na volta sí que os pode sorprender. Aí está Nicolía que buscou o apoio, vai a recuperar Dava Torres, caeu Dava Torres, o árbitro sinala falta a prol do conxunto coruñés. Xogo de tiro ahora para que volva a bola esa zona onde vai sacar o portugués Enrique Magalhães. César Carballeira atrás para Enrique, conducindo o portugués, vai aproveitar o camiño, toda
O lateral esquerdo, remate de Dava Torres e atopa de novo a Guillem Trabal. A resposta de Nicolía. Sin contemplacións, non? Vemos que recuperan a pelota e salen directamente para arriba, encarou, disparou, ahora outra vez se quedaba medio descolgado. É un equipo que busca moitísimo a porta contraria e por causa deso descoida bastante a súa, non? Vemos aí outra vez que Nicolía costa lle baixar. Está claro que Nicolía dalle moitísimo en ataque, pero o Liceo ten que... Josep Lamas, puido atopar a Yoko Josep Lamas, insiste Dava Torres. O Liceo ten que buscar por aí porque tamén descoidan un poquinho na defensa. 4 minutos de partido e que ocasión soubo xa ambas as dúas porterías. Ahora Enrique César Carballeira, bola quedou pasada. Conduce Nicolía. Carlos Nicolía, se falábamos de Joao Rodríguez e que, falando dese potencial goleador do Benfica, ten 3 xogadores, son os 3 máximos goleadores da competición portuguesa. Na relación de máximos goleadores da Liga Portuguesa, aí está no número 1 Joao Rodríguez con 39 goles, no número 2 Jordi Adroer con 31 e no número 3 Carlos Nicolía con 24. Espectacular, non creo que haxa moitas ligas no mundo na que un só equipo teña os tres máximos goleadores da competición. Sí, a verdad que é un dato bastante curioso. Elocuente, non? Aí está Josep Lamas, xoga para César Carballeira, porque aquí nin o Barcelona consegue esas cifras. O Fútbol Club Barcelona líder da competición, pero tan só ten o máximo goleador, en este caso igualado con Raúl Marín Dorreus, o máximo goleador da OK Liga, que é Pablo Álvarez, e nin sequera ten un goleador no segundo posto de realizadores da OK Liga. Espectacular ese poder anotador, poder realizador do Benfica de Pedro Núñez. Ainda así, que levamos 6 minutos de xogo, ainda non houbo goles e o certo é que as mellores oportunidades foron para o conxunto local, para o Liceo, que xoga atacando nesa zona dereita do campo. Enrique para Josep Lamas. O Josep Lamas buscaba o remate de Dava Torres. Vai seguir coa xogada o Liceo, remata de novo Josep Lamas e volveu rexeitar o ataque o Benfica. Erro agora de Diogo Rafael. Enrique Magallanes. Detalle técnico do portugués. Atrasa para Dava Torres. Este con César Carballeira. De novo Enrique. Aí. O toque de César Carballeira de novo. Outra vez, non? A espalda de Nicolía, que olvidou da súa marca, foi a facer un 2 contra 1 e aí outra vez se plantou nunha boa ocasión o xogador do Liceo. Penso que o Liceo que o sabe, que teñen que forzar por aí, non? Nas espaldas de Nicolía, que aí o vemos, non? Vai moitísimo a roubar bola, lanza moitísimo stick, aí o vemos outra vez que se vai para dentro, que ten moita ansia por recuperar a bola e o Liceo ten que explotar eso. O certo é que terá máis ou menos potencial o Liceo, pero tácticamente un equipo sempre moi ben traballado e aprezase pois nestes minutos que levamos xogados. Remate de Dava Torres, pegou na rede. Insisto, Coruñés. O rexeite de Josep Lamas, que daba esa bola que recollía o capitán liceísta no punto de penalti, e puido sorprender a Guillem Trabal, pero faise agardar aínda, faise derrogar ese primeiro gol do partido. Nicolía, perdón, era Diogo Rafael. A bola agora sí para Nicolía, este con Joao Rodríguez. O argentino. Aí estaba a recepción, a bola que marchou fora. Se van hoxe nos suplentes do Liceo: Joan Grasas, Carlo Di Benedetto, Marco e Toni Pérez, e o portero suplente Álvaro Xeda. Xa saben que Martín Pallero ten que estar excluído desta competición europea porque non
non chegou a tempo a súa inscripción, non chegou a tempo a súa fichaxe polo Liceo en xaneiro para poder inscribilo na Liga Europea, en competición europea. Polo tanto, pois é unha baza que non pode, coa que non pode contar o Liceo. Hai falta, precaución con esta falta a favor do Benfica. A 17 minutos aínda para chegar o descanso. Neste primeiro partido da eliminatoria de cuartos de final. Atenta agora Xavi Malián, como probou fortuna dende lonxe. Walter Neves tentaba sorprender a Mali, pero non o conseguiu. Xoga Diogo Rafael, Joao Rodríguez, este con Nicolía. Nicolía quería rematar, tapoulle César Carballeira. Insiste o Benfica, ollo Xavi Malián aí atento ao xogo de Joao Rodríguez. Recupera a posesión o Liceo para a tranquilidade da afección local, porque o Benfica cando xoga preto a portería sabemos como ten rematadores para lonxe, para preto e... Sí, non é que fagan un xogo combinativo espectacular. Penso que o Liceo xoga millor en movimentos, en situacións ensayadas ou mecanizadas, mellor dito. Pero Benfica, o perigo que ten é que en calquer momento, desde calquer sitio, buscan porta, non? Vemos que Nicolía conduce moitísimo bola, pero cando te das conta busca porta, e se non sacan para atrás, aí vemos outra vez, non? Que buscan directamente o que está no dentro e a porta. O remate agora era de Joao Rodríguez, o seu máximo realizador. Volveu a topar a Xavi Malián. Obriga a estar, ese xogo do Benfica obriga a estar atentísimo, porque, como dis, imprevisible o lugar, o momento no que van rematar a portería estes xogadores lisboetas, do equipo lisboeta. Ollo a Dava Torres, despistouse aí Dava Torres, Nicolía ante Xavi Malián, salvou Xavi Malián, erro de Dava Torres que non... Sí, está claro que algún allí iba a salir, non? De tanto saltar Nicolía a roubar... Enrique Magallas perdeu a bola, ollo o ataque, vai parar de novo Xavi Malián, o remate de Diogo Rafael. Insiste agora Nicolía, tapándose como pode Xavi Malián, e consegue liberar a súa portería. Vaya 3 ataques que acaba de sufrir o porteiro local, que agora recibe os aplausos dos seus compañeiros dende o banco. Sí, Mali na súa liña, non? Está unha tempada increíble. E aquí acaba de demostrar 3 ocasións seguidas en menos dun minuto que el solo desbaratounas, non? O robo de Nicolía, que olvídase da súa marca e salta a roubar, aí sorprendeu a Dava, e despois outra vez de novo. César quería salir, volveu a cortar e volverse a plantear ali, non? A verdad que Mali aguantando unha vez máis pois do equipo. Clave Xavi Malián, xa dicíamos ao principio do partido que un partido para él, para lucirse, se consegue lucirse. De seguramente que terá moito camiño andado o Liceo, e o primeiro gol marca Enrique Magalláes. O Liceo abre a conta, estrea o marcador neste partido ante o Benfica. Primeiro gol que chega no minuto 11, marca Enrique Magalláes o primeiro gol do partido. Precisamente sustituído neste momento, entra na pista Toni Pérez. Sí, disparo que sorprendeu a Trabal, non? Disparo que bateu no stick dun xogador portugués, e Trabal esperaba un disparo forte, ao final entroulle casi unha vaselina. Pillou no sorprendido porque ese toque pois cambiou toda a dirección da pelota. Pois xa fixo máis difícil o Liceo. Bueno, xa fixo máis difícil o que nos queda aínda por diante. Aínda 14 minutos para chegar ao tempo de descanso, pero sen dúbida que ese primeiro paso é importante. O Benfica aínda non conseguiu marcar e o Liceo xa fixo o seu primeiro tanto. Enrique Magalláes, que agora, como dicimos, sentou no banco. Descanso para él, entrada en pista de Marco e Toni Pérez. Tamén descansa Josep Lamas. Dúas sustitucións as que realizou o técnico Carlos Gil.
Sí, o Liceo ten que seguir igual, non? Intentando defender moi ben. En ataque vai seguir tendo ocasións, porque o Benfica non vai contemplar para nada. No último partido en casa na súa liga, pois iba gañándolle 4-1 o Viana, despois perdía 4-5, ao final perdía 6-7, empatou a final. O sea, eso, o marcador, eles van para arriba, da igual o marcador. Por exemplo, en Liga Europea co Vic perdían 4-0, ao final empataron a 4, non? Son uns equipos que non van variar, ainda encima sendo un partido de ida. Penso que eles van a ir indo ao ataque e confiar en que Trabal saque as ocasións, porque o Liceo vai nas ter, seguro. De feito, decías, nese partido último da Liga Portuguesa entre o Xuventude de Viana, faltaba un minuto ou menos de un minuto cando Xuventude marcou o gol que ponía... Sí, no último minuto hubo 3 goles no último minuto. Sí, espectacular. Por eso que aínda queda moito partido, moito que dicir, que o Benfica non se vai render ata que soe o bucinazo final, pero nin o Benfica nin o Liceo. Aquí vamos ter hockey no máis alto nivel da Liga Europea, ata que non queden segundos no marcador. Remate agora de Marcoy, que topou co stick de João Rodríguez e prepara os seus dous primeiros relevos o técnico visitante Pedro Nunes. Polo de agora segue xogando con ese quinteto titular, con Carlo Nicolía. Ollo que mentres protestaba Toni Pérez, sacou rápidamente Nicolía, pero salva a situación 3-2 o Liceo. Recuperación Marcoy, combinaba con Toni Pérez e rematou a portería. Tocou con Guillén Trabal e agora esa falta, ese abrazo non moi cariñoso, esas mostras de un co outro de toques na cabeza, pero máis de disimulo diante do árbitro, pero o recado deixaron un ou outro. Foi un pouco evidente, casi, moi agarimoso o detalle. Estaremos atentos a ese duelo particular que teñen Deportivo sobre a pista, sobre a cancha, Nicolía e Marcoy. João Rodríguez para Nicolía, e está o argentino, de novo Xavi Malián cubrindo todos os ocos, complicando o ataque do Benfica e atacando agora o conxunto coruñés. Dava Torres para Marcoy. Xoga Marcoy con César Carballeira. 4-3. Queda Diogo Rafael tumbado na pista. O remate de Marcoy pegou na rede. E xa vai cara arriba o Benfica e o Liceo repregado para vixiar todos os movimentos do seu rival. Ollo Nicolía que caendo quería rematar, pídelle falta. Nicolía, non sei se me equivocarei, pero igual é un dos trocos, porque nas dúas últimas posesións colleu a bola e encarou un pa un a Sogal a xogada, non? Igual xa sabe que vai ser cambiado. Está agotando os últimos segundos antes do troco. Non está buscando agora mesmo xogo de equipo Nicolía, que xa ten dous compañeros agardando por ese relevo no equipo vermello. O Benfica ataca João Rodríguez. Polo medio entraba Nicolía, agora recolle Walter Neves. E van outra vez a encarar un pa un. Esta vez ben defendido por Toni Pérez. Dava Torres mentres protexendo a João Rodríguez, con tamén César Carballeira. Gaña a partida o portugués. Agora sí xogando con pases rápidos. Ollo Nicolía, tapa Xavi Malián. Reclama falta agora Dava Torres. Ollo remate de Walter Neves. Marcha desviado. A velocidade que colle a bola nesa zona é espectacular. Outro 3-2. César Carballeira para Dava Torres. Quedoulle a bola na disputa perdida. Walter Neves. Diogo Rafael. Aparece aí por César Carballeira. João Rodríguez. O galego agora cos dous portugueses. Vai a levar João Rodríguez a marcaxe de Dava Torres. Segue Nicolía. Mentres agardan os dous xogadores do Benfica para entrar, tamén está Josep Lamas preparado para regresar á pista. O capitán do Liceo.
Aí está Walter Neves, remate de Joao Rodríguez. Salvou de novo o Liceo o embate do conxunto lisboeta. Que perigo teñen en esas situacións, non? Pases paralelos ou perpendiculares é igual. Eles teñen a portería na cabeza e buscan moitísimas veces sorprender os porteros con remates de primeira, non? Sin controlarse a buscar porta. Vamos, Mali. Oye, agora Diego Rafael, o pao. A bola que pegou no ferro da portería. Viñamos dun remate de Dava Torres, o contragolpe do Benfica, e o balón que pegou no ferro no poste dereito da portería de Xavi Malián. A ver, Marcoi, remate de Marcoi, mentras estaba tumbado na área, tirado na área Toni Pérez. E agora sí que se van facer eses relevos, non, ainda non, sí. Ainda se vai xogar a última Nicolía. Jugando Nicolía, mentre se retira el contra catro. Entrou Jordi Adroer, outro ben coñecido pola afección española do hóckey, o ex xogador do Fútbol Club Barcelona. Hai tempo morto solicitado por, a ver, nos indican cal dos dous equipos, polo Benfica. O Benfica solicitou este tempo morto mentre se estaba preparándose ese trocos. Vai entrar tamén na pista Thiago Rafael. Descanso para Joao Rodríguez. Non estou segura cal vai ser outro. Sí, Joao Rafael e Joao Rodríguez descansan. Esas son as dúas sustitucións que vai realizar o Benfica neste tempo morto, a 8 minutos para chegar o tempo de descanso. Aí está a repetición do único gol que temos polo de agora no marcador, ese remate do portugués Enrique Magalhães xusto antes de marchar da pista. O 1-0 que conseguía no minuto 11 de partido. E ao final Nicolía que non foi cambiado, non? Era a súa forma de xogar. A verdade que chama moito a atención porque asume moitísima bola, encara moitísimo, xogador individualmente un fenómeno, cunha técnica individual espectacular, pero penso que a veces abusa un pouco, non? Nestas últimas xogadas intentaba meterse polo medio dos 4 xogadores do Liceo, e que é moi complicado nestes partidos que o Liceo poida conceder esas situacións. Dá a sensación de que teñen moitísima liberdade para xogar, para facer o que lles apetezca. Os goles están chegando, está funcionando o sistema Pedro Núñez, tendo xogadores de calidade é máis fácil facelo así. Ten unha plantilla, xa non, como sí, dicía. O xogador que máis correcto tácticamente, digámoslo así, é Walter Neves, que é o timón do equipo, non? É o capitán, é o cierre, é o que leva toda a organización, e despois semella que o resto pois teñen liberdade, non? Entre eles vanse asociando, van buscando accións individuais, van buscando disparos de fora, e quitando a Walter, pois o resto son así un pouquiño máis independientes. Pero mira, no banco dos suplentes aí estaba con número 7 Jordi Adroer, que acaba de entrar na pista, e vai a luxo telo como reserva nun equipo. Xogando agora Walter Neves diante da portería, agardaba o balón, a bola Adroer, con el pegado a él xogando Marco, e aí está precisamente Adroer. Chegou o apoio dende atrás de Enrique Magalhães, e recupera o portugués, evitando ese ataque do Benfica. Prepárase para entrar na pista Carlo Di Benedetto, o xogador franco español do Liceo. Ataque agora, caída de Toni Pérez. Recupera a bola Josep Lamas, encara xa a portería rival. Disparo de novo de Enrique Magalhães. Dixo, como entrou un gol así, pode entrar o segundo. Sí, hai que probar, non? Están concedendo disparo de fora os xogadores portugueses, e hai que intentalo. Descanso agora para Toni Pérez. Entra en pista, como dicíamos, Carlo Di Benedetto. Movendo o banco Carlos Gil, esas rotacións que prácticamente se empregou a todos os xogadores da pista. Benedetto xoga para Marco, e
Marcoy detrás de la portería con Josep Lamas. Remate de Josep Lamas, segunda instancia. E marcha desviado as dúas opcións que tivo o xogador coruñés. Sí, boa acción do Liceo ahora, buscando pase interior que nesta ocasión o Benfica non estaba moi encima, non, do xogador interior do Liceo, tanto que tuveron dúas ocasións para buscar porta. Nicolía, ollo agora o pases. Non rematou ben, non definiu ben esa finalización Walter Neves, pero vaya oportunidade tivo aí o Benfica pola posición na que estaba Walter Neves e o despexado que tiña o camiño cara á portería de Xavi Marián. Toca Nicolía. Pelexa Josep Lamas por recuperar a bola. E a ten agora Marco e ataque do Liceo. Vai rematar directamente. Pega no ferro. Aí puido ter o segundo. O Hockey Club Liceo. Gran oportunidade para Marco. Responde a bancada con aplausos para ese gran remate de Marco para o Liceo. Pegando no ferro. Outra boa opción de disparo, non? Unha outra vez de novo, non sei cantos van, pero uns cantos contra ataques de 3-2. O Benfica o repliegue non o fai moi intenso, de feito a veces deixanse arriba para pillar outra vez contra o Liceo, e o Liceo ten que estar moi acertado nesas situacións, porque nas contas de 3-2 pode estar o partido. Xoga para Thiago Rafael. Aí está Thiago, confiouse demasiado, tiña por diante a Enrique Magalhães que lle roubou directamente a carteira. Josep Lamas con Marcoy. Marcoy quería combinar con Lamas, vai levar a bola Benedetto atrás para Enrique Magalhães, ten que regresar a pista contraria. Xoga Benedetto. Benedetto para Enrique Magalhães. Agora non pudo combinar con Marco. Interceptou o pase Thiago Rafael. Con eses pases Nicolía buscaba xa portería de Xavi Marián. Ainda non descansaron tanto Nicolía como Walter Neves. Seguen xogando desde que comezou o partido. Estamos a 4 minutos de que remate este primeiro tempo. Sí, é sorprendente porque hoxe en día no hockey pois non é nada habitual, non? Que un xogador bote máis de 20 minutos seguidos na pista. Ahora están preparando o troco, supoño que un deles será o cambiado, pero sí que son moitos minutos para aguantar un bo ritmo en un partido deste nivel. Pois aí está. Tanto Carlos Nicolía con número 5 como con número 2 Walter Neves xogando dende que comezou o partido sen marchar da pista. E estamos a 3 minutos e medio para chegar o tempo de descanso. Estáse disputando o partido tamén en tempo récord, porque coa velocidade con que vai o xogo estamos xa a piques de chegar ao descanso. Sí, que van 4 faltas, son moi pouquiñas, que a verticalidade do Benfica e que as posesións cortiñas que teñen pois apenas hai faltas, hai interrupcións. Aí vemos outra vez Nicolía que salta, outra vez formas un 4 para... Interceptou o remate Guillem Trabal. Ataca agora o Benfica. Nicolía con Enrique Magalhães e o gol de Thiago Rafael. Acción elaborada polo conxunto de Pedro Núñez. Nicolía chegaba á área rival. É que levou un golpe na cara. Non levou nada, estáse queixando por alguna situación anterior, pero a verdade é que a xogada que fai é unha barbaridade. Aguanta por debaixo das pernas, e cando están facendo a falta pois ve o seu compañeiro ao segundo pau que a meta a porta vacía, non? Minuto 22, o gol de Thiago Rafael e a afección do Benfica cunha bengala aquí no Pazo dos Deportes de Riazor. Pois non é boa idea. Nin ter bengalas está autorizado, nin moito menos nun pabillón cerrado, pechado. Agora mesmo xa está apagada esa bengala, pero hai unha ampla representación, xa dicíamos, de afeccionados portugueses do Benfica, entre eles ese numeroso grupo
de afeccionados novos. A oportunidade aí estaba de Benedetto, a bola que quedou entre as pernas de Guillem Trabal. E agora sí, non? Nicolía foi cambiado e leva desde que saliu da pista pois falando co adestrador, dándolle a súa idea o que se lle queixaba os compañeiros. Agora vai se sentar, vai descansar e bueno, que demostra que... Sí, pero levaba xogando... Sí, que o xogador... A xogada que acaba de facer. Sí, o xogador no que basan todo e ten total liberdade para indicar aos compañeiros, para debatir o adestrador. E bueno, despois demostra na pista, non? Tanto con goles como con asistencias como acabamos de ver. Pois partido empatado, agora problemas para Joao Rodríguez. Estamos a 2 minutos para chegar o tempo de lecer. Empate agora mesmo neste encontro de ida aos cuartos de final da Liga Europea. Mentres no Liceo regresou a pista César Carballeira. Sí, no Benfica ahora xa descansaron todos, non? Tamén Walter Neves sacou os dous xogadores para estes últimos minutos de primeiro tempo, que sumaos ao descanso, pois acumularán aí uns minutiños para volver na segunda parte a tope. Con Thiago Rafael na pista, con Jordi Adroer, Joao Rodríguez, e aí o remate de Diogo Rafael. Xoga Josep Lamas. Ahora hai que buscar porta. Bola para Enrique Magallanes, César Carballeira. Ollo, remate agora, pode haber unha posibilidade de Enrique Magallanes, dende o chan o Carlo Di Benedetto, pero non atopou o camiño a portería rival o conxunto coruñés. O Liceo que en casi todos os ataques crea algunha superioridade, non? Neste caso con un interior, pois os dous portugueses seguiron co mismo xogador e formouse aí outro 4-3. Penso que o Liceo, si está un pouquinho acertado nestas superioridades, tanto nas contras de 3-2 ou en ataque cos despistes que teñen os portugueses, podelle causar moitísimos problemas. Josep Lamas, ataque de Josep Lamas, combina con Enrique Magallanes, chegaba Benedetto, xa está pechada atrás o Benfica. Enrique con Josep Lamas. O bloqueo de César Carballeira. Chega Magallanes. Diante da portería estaba Carlo Benedetto. A Caraelia esa bola, pero acaba perdendo. A conducción agora de Diogo Rafael. Eleva a bola xa cara a pista rival. Pode ser o último ataque deste primeiro tempo. 10 segundos para o remate. Atento o Liceo agora, vai rematar o Benfica, vai expirar este primeiro tempo, remate xa fora de tempo. Remata a primeira parte do partido, aí falan entre eles tamén Diogo Rafael e Carlo Di Benedetto. Espectacular primeira parte a que nos ofreceron estes dous equipos, galegos e portugueses, medíndose nos cuartos de final da Liga Europea. Os dous queren un posto na final a 4, vaise decidir esa praza en dous partidos. O primeiro deles xa chegou ao tempo de descanso. En parte a un gol entre o Liceo e o Benfica. Marcaron Enrique Magallanes para o conxunto coruñés e Thiago Rafael para o Benfica de Lisboa. Regresamos para a segunda parte dende o Palacio dos Deportes de Riazor. Saúdos de novo dende Riazor, dende a Coruña. Aquí estamos celebrando esta noite europea, competición da cuartos de final, primeiro partido de cuartos de final da Liga Europea, partido de ida que está a medir o Hockey Club Liceo da Coruña co conxunto do Sport Lisboa e Benfica. Partido que rematou despois do primeiro tempo con empate a un gol. Marcaron no minuto 11 ese o gol de Enrique Magallanes que adiantaba o Liceo, e no minuto 22 empataría Thiago Rafael xusto pouco antes do descanso desa primeira parte trepidante. Xosé Ramón, con ocasións, con un xogo claramente diferente, ¿no? entre os dous equipos. Sí, a verdad que os dous equipos xogan unha cosa un pouco diferente. O Liceo combina máis, ten unha estrutura de xogo, uns mecanismos
máis elaborados. O Benfica pola súa contra pois duralle pouquiño a pelota, é moi directo. Os xogadores como Nicolía collen moitas veces cando lle apetece a pelota, busca directamente porta, ainda que teña por diante a 2 ou a 3 defensas do Liceo. E nese está, non? Se o Liceo está un pouquiño atinado nas transicións, nas contras, penso que lle pode causar moitísimos problemas ao equipo portugués. Pois xa están na pista o quinteto inicial para esta segunda parte do Liceo. Repite Carlos Gil o esquema da primeira parte. Non repite, perdón. Non está César Carballeira, que xogou prácticamente todos os minutos do primeiro tempo. Está Marcoi, acompañado por Josep Lamas, por Enrique Magallanes e por Dava Torres, Xavi Malián. Ese sí que eran 4 xogadores do quinteto titular do Liceo neste partido, mentres que para o Benfica o técnico Pedro Núñez ten na pista Thiago Rafael con número 14, autor do gol do Benfica, pero bueno, hai que ter en conta os méritos que fixo Carlos Nicolía, para que Thiago Rafael marcara ese gol. Gran xogada do xogador arxentino do Benfica, xogando con número 2 con Walter Neves, con 7 Jordi Adroer, con 14 Thiago Rafael. O Benfica está o xogo parado para ver se chegan. E os árbitros se está chamando. É que isto está pasando algo extrañísimo. Vai marchar a Walter Neves. Tiña na pista, o Benfica tiña na pista os xogadores que primeiro chegaron do vestiario neste tempo de descanso. En principio iba a empezar xogando con eles, pero como se foron incorporando os outros, pois ao final hai eses cambios, non? Sí, algún despistouse co tempo no vestiario. Totalmente, ainda non tiña o equipo completado o Benfica, pero simplemente porque non chegaran ainda do vestiario os xogadores. Os primeiros que chegaron estaban na pista para empezar a xogar. Para xuntar 5, non? Claro, xuntar 5, e cando se incorporaron xa os demais, dixo, bueno, árbitro, se nos permítese que casi vai xogar o outro que acaba de chegar do túnel deses vestiarios. Bueno, pois xa están todos os xogadores e corpo técnico do Benfica preparando no seu banco. Xa comezou este segundo tempo, por diante 25 minutos, para ver con que marcador remata este partido de ida. O Liceo quere, evidentemente, levalo ao seu favor, facer valer ese factor cancha e viaxar o 1 de abril a Lisboa a disputar o encontro de volta pois con certa vantaxe. Recuperación de Marcoi, traballo defensivo de Marcoi e a bola xogando o Liceo, que por certo con esta camiseta especial desta edición da Liga Europea, con eses trofeos, asemellase un pouco por diante, non, a do clásico rival do Benfica, do Sporting de Lisboa, con esas franxas aí, esas verde e branca. Remate de Dava Torres, pegou na rede. Na actualidade o Benfica é segundo clasificado na Liga Portuguesa. Despois levaba 8 xornadas como líder, defendendo o seu título, pero logo de 2 empates seguidos acabou perdendo ese posto. Agora mesmo o líder é o Libeirense, no que xogan Jordi Bargalló e o coruñés Pablo Cancela. Segundo Benfica, tan só cun punto menos. Terceiro Porto, cun punto menos que o Benfica. E xa o Sporting con 5 puntos menos que o terceiro clasificado. Liga moi igualada. Este ano os 4 primeiros clasificados reforzáronse moitísimo, invertiron moitísimos cartos, e a verdad que son 4 plantillas moi potentes. Penso que vai ser unha liga moi entretida hasta o final, que se vai decidir ao final con enfrontamentos directos que sí que vai dar gusto ver eses partidos. A verdade que sí, que está moi atractiva. 8 remate agora de Jordi Adroer. Dicemos moi atractiva esa liga portuguesa, con a igualdade no máis alto, con equipos do máximo nivel. Os clubs portugueses fichando, ademais continúan pescando no hockey español, levando os xogadores máis destacados para reforzar os seus equipos e facer da liga portuguesa agora mesmo, pois non sei se
neses equipos de arriba poderíamos decir que un nivel superior incluso que a Liga Española, porque están levando os principais valores, non, da Liga, da OK Liga. Sí, a verdad que estes dous últimos anos o que máis destacaba era fichable en España máis en Italia, pois levaron todo para lá, non? Está claro que no Barça é moi difícil fichar xogadores porque o Barça, polas condicións que teñen ali, pero despois do resto dos equipos o xogador que destacaba un pouquiño, o que lle facía falta a algún deses equipos, pois acabou emigrando para a Liga. Pois aquí está este representante desa Liga portuguesa, ni máis ni menos que o campeón, vixente campeón ademais europeo, xogando Benfica en Riazor, buscando a súa clasificación para os cuartos de final, en fronte un Liceo que tamén quere esa clasificación e que por ela están a pelexar nesta pista de Riazor. Antes ese espectacular ambiente nas bancadas. Recupera agora Josep Lamas despois dese ataque de Diogo Rafael. Josep con Dava Torres, chegaba diante da meta de Guillem Trabal. Boa combinación entre Dava e Josep, unha mágoa non o remate, porque era unha situación que crearon superioridade polo lateral e despois no pase ao medio pois estaban en posición de rematar. Capítulo de faltas, dúas faltas de equipo Benfica, 3 o Liceo, poucas faltas nese sentido. A estas alturas da segunda parte, pois semella que se cadra, remata o partido sen sinalar esa décima falta a ningún dos dous equipos. Veremos o que acontece. Ainda temos 20 minutos por diante e o marcador con empate a un gol. Ollo a xogada que tenta facer Jordi Adroer, a bola que lle chega a Thiago Rafael e acaba pasándoa para que o Benfica consiga o seu segundo gol do partido. Dalle a volta ao marcador o equipo portugués. O equipo de Pedro Nunes marcou Diogo Rafael, recibiu de Thiago, aí está a acción, o pase de Thiago Rafael e Diogo rematou o carón de Xavi Malián para facer o 1-2 a 20 minutos para o remate do partido. O que decíamos na primeira metade, están sempre ca caña preparada, digámoslo así, e fan moitísimos goles tanto na Liga como en Europa de remate o segundo pau, un pase normal sin moitísimo perigo, están preparados para rematar de primeira. Ahora foi unha señalidade de Adroer que fixo un patín estía ali cando nadie esperaba. Despois o rexeite caiu a un xogador, a un compañero del que viu perfecto ao xogador portugués que estaba solo no segundo pau para rematar de primeira. Tuveron un poquinho de sorte co rexeite, pero despois combinaron moi ben para facer o segundo. E tanto falar do potencial goleador de outros xogadores e que os que están marcando, os que levan marcados os dous goles son Thiago e Diogo Rafael, xogadores que en principio non destacaban ese capítulo realizador, pero que son os que están a facer os que puxeron estes dous goles que lle están a valer ao Benfica para estar por diante nesta eliminatoria europea. Ten que volver remontar o Liceo. A opción que buscaba Marco e dende lonxe. E a bola que vai poñer en xogo o árbitro Matteo Galoppi e Filippo Fronte, os colexiados italianos que están a dirixir este partido en Riazor. Xoga Jordi Adroer, buscaba a Thiago Rafael, aí conduce Adroer. Thiago, a presión sobre Thiago de Marcoy, vai ter que sacar a bola de aí Josep Lamas, conduce para Enrique Magallanes, vai pasar por diante a portería, non pode facer moito máis ante a presión que fai sobre el Jordi Adroer. Abafando o xogo do Liceo, agora mesmo Benfica presionando moito máis que na primeira parte. Sí, a ver, vou non comentar, pero
vaya por diante que a mí Nicolía encántame, pero penso que este mellor xogo máis ordenado do equipo portugués, penso que non é casualidade que coincida cando Nicolía este no banco, non? Penso que Nicolía absorbe moitísimo. Ollo agora. Ollo o xogo de Diego Rafael e a bola que acaba entrando, marcando o terceiro gol. O Benfica entrou case chorando a bola. Xavi Malián tiña, parecía resolta a xogada, pero era complicado e acabou entrando a bola para facer o segundo gol de Diego Rafael. Aí vemos de novo a acción, como supera o defensor. Xavi Malián chega a tocar, pero a bola acaba meténdose na portería para facer o 1-3 para o Benfica. Non hai mala sorte nesta ocasión, non? Disparou mal e tapou no perfecto e parece ser que como que trepara un pouquiño pola guarda, pola protección e acabar entrando, non? Penso que é un lance de moi mala sorte e que, bueno, para con un 3, pois o Liceo ten que decidir, non? Si vai a intentar recurtar distancias descoidando un poquinho atrás ou seguir así a ver si pode acercarse no marcador para seguir estando na eliminatoria. Sabe a afección que o Liceo está pasando mal agora mesmo e arrecian os aplausos desde a bancada e os ánimos. Agora a oportunidade para o Joao Rodríguez. Por terminar, no, que decía de Nicolía, penso que é un xogadorazo de clase mundial, pero sí que penso que a veces asume demasiado bola e perjudica un pouquiño o xogo colectivo do equipo, non? Está claro que che dá moitísimas asistencias, goles, individualidades, condiciona o equipo contrario, pero penso que ahora estes 8 minutos que van de segunda metade, o Benfica penso que está xogando moitísimo millor, combinando máis e máis en equipo, e penso que coincide ca súa ausencia na pista. Moito agora o Benfica, que segue xogando moi preto a portería de Xavi Malián. Deféndese o Liceo, ataca Diego Rafael, ese Thiago Rafael, Diogo, autor dos 2 goles neste segundo tempo que poñen o Liceo. Benfica por diante, remate de Toni Pérez que pega en Villén Trabal. Diego Rafael deulle a volta ao marcador, pon o 1-3 para o Benfica e o Liceo ten que recuperar a vantaxe. Parouse Benedetto, non o vía claro con o seu compañero Toni Pérez tan só diante, acabou perdendo a bola o Liceo e volve a atacar o equipo portugués. Sí, que seguindo para diante, non contemplan e vemos que se lle presionan, pois tiran para arriba e sálense da presión pois cunha acción individual de Patín, non? Vemos aquí agora que o Liceo está subindo un poquinho a defensa. A ver, teñen que medir moi ben porque xogadores como Adruero ou os dous Rafael son complicados de ir a buscar a bola porque poden te levar. Thiago xoga o Benfica con Diogo Rafael, chega diante de Xavi Malián, vai sacar o remate, recupera Benedetto, rápidamente reprégase o Benfica, xa non deixa tantos espazos como na primeira parte. Iso deixa de menos opcións o conxunto coruñés, que pide agora tempo morto. Está chamando o árbitro a Marcoy, non a César Carballeira. E chama tamén a un xogador do Benfica, pero ainda non entenderon a Diogo Rafael para falar con eles, para tentar calmar os ánimos. Aí están os asubíos da bancada tamén para os xogadores portugueses. Dicíamos esta afección liceísta que entendeu cando o seu equipo estaba pasando peor, está tentando animar o seu equipo, e a que está agora de festa total é a afección visitante, a afección do Benfica, vendo como se lle ponía o marcador en contra, pero remontando ese 1-3. Sí, a verdade que agora están montándoles a festa, non? O Liceo ahora, a ver, despois deste tempo morto, a ver como plantexan. Penso que teñen que seguir intentando elaborar, sobre todo armarse moi ben atrás en defensa, non conceder nin contras nin situacións. Ahora están combinando moi ben, a Durer está facéndolles moitísimo perigo e teñen que intentar guardar a Mali e despois en ataque pois seguir facendo xogo, porque ocasións van a ter seguro, van a ter ocasións, a ver se poden recurtar e nos últimos minutos pois lograr un bo resultado para o partido de volta. Estábamos vendo a repetición desas xogadas deste segundo tempo.
Segundo tempo no que o Benfica está conseguindo darlle a volta ao marcador por poner ese 1-3 ao seu favor. Temos 16 minutos por diante de partido en Riazor. Jordi Adroher coa bola, intentando recuperala o Liceo. Segue tocando o conxunto lisboeta. Jordi Adroher de novo intentando desfacerse de Marco y acaba combinando con Thiago. Metíase por diante o seu irmán. Aí estaba Jordi Adroher, que cambiou de posición. Toni Pérez como levou esa bola, pide falta a Toni Pérez, remata a Marco y pegou no seu rival. Benedetto con Marco y César Carballeira. Carballeira pega en Guillén Trabal, pelexaba a bola Toni Pérez aí na área, tentando atopar un remate que non deu encontrado. Pena, porque quedou o rexeite aí e non lle quedou xusto onde estaba Toni, quedou polo lado contrario das pernas do porteiro. Unha lástima, pero bueno, teñen que seguir intentando aí buscar disparos, a ver si Trabal volve a deixar algunha ocasión aí para rematar. Insisto, Benfica como cambiou, e que parece que semellan dous rivais diferentes, dous partidos diferentes por completo. Sí, que na primeira metade non facían posesións de máis de 10 segundos e ahora para nada. O remate de Toni Pérez de novo pega en Guillén Trabal. Pero están tendo combinación, están xogando con 3 en media pista, a veces levan 3 abaixo, moitísimo corte polo medio, e a verdad que cando máis problemas lle están creando o Liceo. Está preparado para entrar na pista Nicolía. Veremos agora a ver si coa entrada de Nicolía volve xogar o Benfica como o seu ritmo, o ritmo de equipo. A ver se o Benfica volve a ser o Benfica de Nicolía ou mantense este Benfica que lle está a dar os problemas o Liceo. Novo remate de Marcoy. E agora César Carballeira, que combina con Benedetto. O remate buscaba a rede, mentres no Liceo está para entrar Joan Grasas. A rotación do conxunto coruñés, Joan Grasas, que vai sustituir a Marcoy. Primeiros minutos de partido para Joan Grasas con número 4. Aí está na pista. Xoga César Carballeira para o Pixu Grasas. Atrás para o galego. César para Grasas, Benedetto, César Carballeira, movendo a bola ao Liceo. Levaba varios minutos en gozar de tanto tempo de posesión. A pelexa agora de Toni Pérez. Vai perder a bola ao Liceo ante Thiago Rafael. Ollo ataque de Adroher. Adroher ten diante a César Carballeira. Traballo dos xogadores coruñeses. Sí, supoño que Carlos Gil, que a entrada de Grasas, pois intentará poñerlle un marcador especificamente defensivo a Nicolía. Bueno, esa acción foi un tanto espectacular, cando menos esa acción entre Joan Grasas e Jordi Adroher. Penso que Jordi Adroher, ¿no?, que está tumbado na pista, que deu un pincha Carneiro. Non é Jordi, é Thiago Rafael. A caída de Thiago Rafael, que puido mancarse na cabeza. Vemos a repetición desa acción. A caída de Thiago Rafael, que está tumbado na pista. O xogo detido. Estamos a 12 minutos e 13 e 30 segundos para o descanso. Seguimos con ese 1-3 no marcador. O xogo agora detido para que sexa atendido Thiago Rafael na pista. Vemos unha vez máis a repetición desa acción na que o xeonllo de
Joan Grasas queda allí detrás a Tiago Rafael, acaba dando esa voltereta. Vai se retirar da pista o número 14 do Benfica, Tiago Rafael, marcha para ser atendido, para descansar. Regresou a pista Nicolia. Ya están preparados para sacar a bola, pero Tiago Rafael mentres no banco dos suplentes do Benfica, ainda laiándose do golpe na cabeza. Sí, pero por sorte parece ser que non ten nada. Foi máis aparatoso seguramente, bateu cun portento da naturaleza como é Pisu e bueno, caeu aí, parece que era mal, pero parece que se recupera e que está sin problemas no banco. Continuamos co xogo, aí estaba Carlo Nicolia con César Carballeira e aí están os dous que van a executar ese bullying. Bola entre dous, recupera o Liceo a carreira de Toni Pérez. Xa estaba moi cuberta a portería de Guillén Trabal. O Benfica defendendo agora. Joan Grasas para César Carballeira. Benedetto, Carballeira para Grasas. De novo César Carballeira. Benedetto, diante da portería está Toni Pérez, agardando co seu stick preparado a posibilidade de rematar ante a meta de Guillén Trabal. Non está a ter moito traballo o guardarredes do Benfica nesta segunda parte. Ollo contragolpe do Benfica, Walter Neves tivo oportunidade. Contra perfecta, non? En dous pases plantáronse e iban de novo. Nicolia que vai rematar directamente a portería de Xavi Malián. Mirou cara ao compañeiro, semellaba que podía asistilo, pero o carácter de Nicolia é se as xogadas as remata él. Sí, como teña media opción, pois vai a porta, non? Aí o vemos de novo asumindo outra vez. Ora busca o compañero de fondo e bueno, asume moitísima bola, moitísimo xogo, pero o adestrador saberá o que lle convén ao seu equipo. Xogando Grasas para César Carballeira, recuperou a posesión o Liceo. Ainda hai 11 minutos de partido por diante. E tempo de abondo para tentar darlle a volta ao marcador, e a primeira acción podía chegar nesta xogada entre César e Joan Grasas, que puido rematar o xogador catalán. Clara oportunidade para Joan Grasas. Aí está o pase de César Carballeira. Unha lateral, houve un bloqueo e a verdad que con eso xa crearon unha opción, non? O Liceo ten que seguir insistindo para recurtar distancias, a ver si poden enganchar unha destas con bloqueo cego ou algunha acción individual para sorprender a Trabal. Quen quería sorprender agora a ollo era Joao Rodríguez. Xogaba Droer con Nicolia. Está o argentino tapando os ocos. Joan Grasas vixiando Xavi Malián, vixiando na súa portería. Nicolia que recolle de novo tras o paso de Joao Rodríguez. Cae Nicolia, deixou o stick Joan Grasas e o árbitro considera que hai cartón azul nesa acción na que caeu Carlos Nicolia. Cartón azul para Joan Grasas e o libre directo que vai lanzar o propio xogador argentino. Vemos la repetición. Aí a caída anterior de Joan Grasas e a caída de Nicolia, na que en principio pois semella que a buscou moi ben, non? Buscou a falta. Tirouse porque desde aquí na primeira opción sí que semellaba que lle podía haber enganchado, pero vemos na repetición que non, que o fai ben e, bueno, conseguiu enganar o árbitro. Esa conversación, digamos, entre Xavi Malián e Carlos Nicolia, o número 5 do Benfica. Xogador especial, sen dúbida alguna. E o certo é que pois podería atopar o seu gol, non como o estaba buscando durante todo o partido, pero sí con esta falta directa
propiciada por ese cartón azul que recibiu Joan Grasas para la caída de Nicolía. Nicolía ante Xavi Malián e o porteiro do Liceo que evita o que puido ser o cuarto gol do Benfica. Boa acción de Xavi Malián, tapando ante un xogador tan vertical, tan perigoso e con tanta calidade como Carlos Nicolía. Sí, aguantoulle perfecto, non? A verdad que Nicolía moveu moi ben. Na última opción intentou picar a bola e Malita poulle a perfección. A ver ahora como o Liceo pode salvar estes 2 minutos. De nova Xavi Malián ante o remate de Nicolía e a gancada animando como nunca o seu equipo. Liceo e a resposta da afección coruñesa do hockey para tentar darlle folgos renovados ao seu equipo, pero ollo porque o Benfica quen recupera a bola, roubo de Diogo Rafael e de novo o equipo de Pedro Núñez formando, creando o xogo ante a portería de Xavi Malián. Xavi Malián que se defende agora con tan só 3 homes de campo. Lembremos ese cartón azul que viu Joan Grasas. Ainda non se cumpriron os minutos suficientes para que recupere a igualdade numérica o Liceo na pista. Xogando en inferioridade o equipo de Carlos Gil, preparado para entrar Toni Pérez, pero o árbitro ainda non considera que se cumpriran os minutos. A recuperación de Enrique Magalhães e a nova parada de Xavi Malián. Xoga Enrique Magalhães, César Carballeira. César, vai perder César Carballeira a bola ante a presión dos rivais. Ollo a chegada do Benfica, vai rematar Nicolía, non deixa a bola ao seu compañeiro Walter Neves e ataca agora o Liceo. Remata César Carballeira, quere finalizar a xogada. Ainda está en inferioridade o conxunto galego. Remate de Nicolía a Xavi Malián e agora sí que para o xogo o Liceo para que pasen os minutos e para tentar recuperar. Aí está. Perfecto, ben salvada a situación porque non era nada fácil, non? Benfica atacou moi ben. Ui, que... E a piques o resolve de forma brillante agora César Carballeira con ese remate. Era complicadísimo defenderse ante un Benfica con ese potencial ofensivo que ten e cun home menos, pero conseguiu salvar o Liceo, recuperarse despois dese cartón azul que recibiu Joan Grasas. Nicolía non bateu a Xavi Malián no libre directo. En inferioridade numérica tampouco puido o Benfica co Liceo. 7 minutos e medio para o final e temos o 1-3 no marcador. O Liceo como mínimo ten que buscar o empate ante o conxunto portugués. Recupera Enrique Magalhães, aí está o xogador luso do Liceo. Carlo Benedetto. A caída de Toni Pérez. O público que acompaña o ambiente deste partido, pois como merece a cita europea que se está a vivir hoxe aquí en Riazor. Move Nicolía para Walter Neves. Neves que buscaba a Diogo Rafael, o autor, ese número 4, autor dos 2 goles que acadou o Benfica neste segundo tempo e que lle permiten estar por diante agora no marcador nun partido no que se adiantara o Liceo. Adiantábase con gol de Enrique Magalhães no minuto 11, pero o Benfica de Lisboa conseguiu darlle a volta. O actual campeón de Europa xogando en Riazor, tentando defender o seu título. E hai tempo morto solicitado polo equipo lisboeta mentre se producía un novo cambio no conxunto coruñés. Entraba na pista Dava Torres para lle dar descanso a Carlo Benedetto. Pasan os minutos, Xosé Ramón e o Liceo non consegue ese gol que consiga reducir ao menos distancias. Sí, estálle quizá costando xa hasta crear ocasións, non? Penso que nos últimos minutos non tuvo quizá algunha combinación de lateral con bloqueo, pois quitando esas situacións estálle costando crearlle perigo a Trabal, non? Plantarse situacións claras ali dentro da área. O Benfica está defendendo ben,
pero o Liceo penso que ten que intentar pois iniciar mellor as xogadas desde abaixo como fai noutros partidos de Liga, a ver si xirando equipos pois pode de outra maneira pois crear algún problema, non? Penso que este resultado sería bastante complicado para ir ali a ver si son capaces de polo menos recurtalo e chegar aos últimos minutos con opcións de empatar. O que sí que procura manter Carlos Gil e o seu equipo fresco con esas rotacións continuas nos seus xogadores. Agora mesmo na pista xogando Toni Pérez, Dava Torres, Enrique Magalláes e César Carballeira. Defendendo a camiseta o Liceo ante este Benfica que quere marchar para Portugal con media eliminatoria feita. Ainda temos 6 minutos por diante para que se vexa, para que se decida como queda este primeiro partido da eliminatoria. Xoga Toni Pérez, o asturiano. Hai falta, neste caso de Dava Torres. Invadiu a zona do porteiro, non foi falta acumulativa, senón falta por parar na zona de Trabal. 3 faltas de equipo leva o Benfica, 4 o Liceo. Xoga agora Jordi Adroer, vai recuperar Dava Torres, bo traballo do xogador coruñés para sacarlle a bola a Adroer, pero interceptou agora o seu pase Nicolía que buscaba Xavi Malián. Inicia o xogo dende atrás César Carballeira para o conxunto coruñés. Xoga para Enrique Magalláes, este con Toni Pérez, de novo César Carballeira, o remate de César Carballeira. E o rexeite de Guillem Trabal non conseguiu recollelo ningún xogador do Liceo. Walter Neves, Diogo Rafael xogando. Moitísima mobilidade do Benfica ahora en ataque. O Liceo está subindo a presionar, está deixando moito espacio por Toni Pérez que pode recuperar esa bola. Toni Pérez aí atrás para Dava Torres, remate de Dava Torres, tamén Toni Pérez. A caída de Toni Pérez pedía falta. Que magua esta acción a que puido sacar proveito o Liceo para recurtar distancias ao marcador. Pode haber máis opcións aínda nos 4 minutos e medio que quedan de partido. De novo Dava Torres, a reviravolta. Ten que tirar máis a portería o conxunto coruñés, o que está tentando desta volta a finalizar xogadas. Sí, o pasa que tampouco están tendo moitas situacións para poder tirar a porta, non? Vamos agora unha contra 2-1. Está Josep Lamas, o capitán do Liceo, remate de Josep Lamas, e sacou unha Guillem Trabal. Que claro, non hai que olvidar que enfrente está Trabal, non? Xa non é que non vexas fácil o disparo, é que sabes que hai un porteirazo ali que como non sea un disparo en condicións, pois sabes que non vai chegar a gol, non? Por iso tamén o Liceo está ahora buscando un pouquiño máis, ser máis directo e a ver ahora. Enrique Magalláes que ven o fixo, remate non lle saíu todo ben que el quixera. Walter Neves xoga para Jordi Adroer, pasábase de patinar César Carballeira, pero rectificou moi ben. Walter Neves, en riba del está Enrique Magalláes, adianta a posición o Liceo e consegue forzar a falta do Benfica, pero non resolveu ben esa acción Enrique Magalláes. O remate Xavi Malián. 3-2, ahora segundo pau. Este es a Carballeira, non controlou Dava Torres, ia moi forte esa bola. O ritmo trepidante que está collendo o partido nesta recta final. Sí, un cúmulo de imprecisións ahora, non? Estamos por os dous equipos. Estamos a menos de 3 minutos para o remate do encontro. Xogando en quinta velocidade ambos os dous equipos. Aquí en Riazor, César Carballeira. O Liceo vai a vida en acadar algún gol máis ante a portería de Guillem Trabal, e o que está tentando acadar. Ainda ten 2 minutos e 40 segundos para marcar 2 goles que lle permitan empatar o encontro.
xoga César Carballeira, remira outra César Carballeira. Ahora Pegou en Guillén Trabal, o ataque agora Marco e tivo que curtar o ataque de Carlos Nicolía. Os árbitros deixan seguir a xogada. Marco quería combinar con Dava Torres, non era ben ese pase. Nicolía, xoga Nicolía atrás para Diogo Rafael. O Benfica que segue buscando o seu gol, pero agora o Liceo Coruñés que máis está apretando, que máis intensidade está poñendo no xogo e velocidade para buscar a meta rival. Sí, o Liceo nos últimos 2 minutos moi ben, non? Está quitando casta, está tendo ocasións, a ver ahora esta contra o César Adroer, o Jordi Adroer, diante dele está César Carballeira. Non é fácil superar a César Carballeira, e xa o ten comprobado Jordi Adroer. Agora sinalanlle falta o árbitro que estaba moi preto del nesa xogada. Hai descanso para Diogo Rafael, o autor dos 2 goles do Benfica neste segundo tempo. Walter Neves, a bola que conduce Thiago Rafael, que se vai cara a portería agardando un pase. O traballo defensivo, a presión e a recuperación de Dava Torres. Bola para Marco e Josep Lama. Remate de Josep Lama, se sacou a man Guillén Trabal. Insiste o conxunto coruñés, 1 minuto por diante. César Carballeira vai perder a bola Nicolía. Ollo Nicolía ante Xavi Malián, e Nicolía hoxe non vai bater a Xavi Malián. Está ganando a partida o porteiro ahora. Ollo agora a Jordi Adroer, tampouco Jordi Adroer. Bate o porteiro local. En carreira Dava Torres, o Liceo en vertical, buscando a portería de Guillén Trabal. Nesta recta final do partido. Gol. O disparo dende lonxe de Marcoi e o golazo que acada o xogador catalán do Liceo, Marcoi, que fai o 2-3 no marcador cando resta menos dun minuto para o final do partido. Pois estaba merecendo, non? Nestes últimos 2-3 minutos, a verdad que o Liceo botoulle moitísima casta. Estaba presionando moi intensamente en defensa, recuperando moitas bolas e touvo a recompensa deste gol. E agora, a ver, estes últimos segundos, e por ir ao tolo non volven a cobrar os portugueses ventaxa dos goles, non? A ver se o Liceo consigue empatar, e se non, tal e como iba o resultado de 1-3 durante moitos minutos, pois vas con 2-3 ali e tampouco é tan malo. Sabes que tens que gañar ali para forzar a prórroga ou gañar de máis de un gol para pasar. 2-3, ainda pode conseguir o gol do empate o Liceo. A caída de Marcoi, queixase Marcoi das súas costas, reclama falta o xogador catalán. Os árbitros non sinalan nada. Xogando o Benfica, o remate de Thiago Rafael, aí pasou de todos os árbitros, o certo é que deixan xogar, xa vimos ao longo de todo o partido que é moi difícil que sinalen falta. Xogou agora Marcoi, o partido que está a piques de rematar. 7 segundos para o final. Sacou rapidamente o Benfica, dio árbitro que non. Marcoi está ascendido, falando co árbitro. César Carballeira tamén. Os últimos 7 segundos de encontro. 2-3 no marcador. En 7 minutos aínda pode haber un gol. 7 segundos, insisto cos minutos, pero son 7 segundos. O partido a piques de finiquitar. Jordi Adroer con César Carballeira aínda pode recuperar o Liceo, pero vai xoar o bucinazo final. Remata o partido, remata este partido de ida da eliminatoria de cuartos de final da Liga Europea. 2-3 resultado para o partido de volta para disputar en Benfica. Como ves? Visto Xaki. Visto, vemos que o Liceo na primeira metade, na miña opinión, tuvo varias ocasións, transicións para causarlle problemas, non? Si en ataque nos despistes do Benfica poden penalizalos, penso que ali poden facer goles. O Benfica non vai especular ainda que vaya con gol de renta, na súa casa vai ir á porta, e creo que o Liceo pois pode, porque non, pode ir ali a gañar, e depende dos goles que gañe, pois forzar a prórroga ou pasar a Final Four.
O que é certo é que o Benfica, un equipo que viña cunha media de 8 goles por partido, marcha aquí de Riazor con tan só 3 marcados. Vindeiras citas para o conxunto coruñés, 2 citas da Open Liga ata chegar a ese sábado 1 de abril no que se disputará este partido de volta desta eliminatoria de cuartos de final da Liga Europea entre o Benfica e o Liceo, partido que xa se disputará no pabillón da Fidelidade en Lisboa. Despídense os xogadores de ambos os dous equipos das súas afeccións, a afección do Liceo en pé aplaudindo o seu equipo e o mesmo fai a afección do Benfica despois deste gran partido que ofreceron os dous conxuntos neste Palacio de Riazor. Remata o encontro, despídense os futbolistas dos seus afeccionados e, como dicimos, cítanse para o vindeiro 1 de abril, cando se celebrará xa en Lisboa o partido de volta entre os dous equipos que buscan un pase a esa final a 4 da Liga Europea. Liceo final aquí en Riazor, Liceo 2, Benfica 3.